Continuamos o vídeo onde o deixamos, imos ver agora a parte relativa á Revolución Industrial. E o primeiro que temos que saber é que é a Revolución Industrial. Vale? Entón, que é a Revolución Industrial? Pois é un proceso de cambio, unha forma de producir nova, de fabricar nova. Vale? Agora collerán as materias primas e as transformarán en produtos elaborados, pero dunha nova forma, con novas técnicas, con novas fontes de enerxía, cunha nova organización do traballo. E todo isto aumentará enormemente a produción de bens. E cambiará a sociedade e o mundo no que vivimos, pasando do campo á cidade e de artesáns a traballadores e traballadoras non cualificados. É dicir, resumindo, a que chamamos Revolución Industrial? Pois chamamos Revolución Industrial ao conxunto de cambios económicos e sociais que marcan o paso dunha sociedade agrícola, rural e tradicional a unha sociedade industrial, urbana e moderna. Vale? O cambio do antigo réxime á sociedade que temos hoxe en día. É un dos cambios principais. Hoxe en día miramos ao noso redor e todo é industria. E os medios de transporte pois cambiaron radicalmente no século XIX e seguen sendo moi diferentes ao que había antes. Vale? Unha das cousas que máis nos achega a situación que temos hoxe en día. Onde comeza a Revolución Industrial? Bueno, sabemos que no Reino Unido ou en Inglaterra. Vale? Mais correcto é chamarlle Reino Unido. E por que comeza aí no Reino Unido e non comeza noutro sitio? Bueno, hai unha serie de factores que se alegan, non? Que veremos agora a través de imaxes. E entre eses factores está o aumento da poboación. Vale? Vemos neste gráfico como na segunda metade do século XVIII, a ver se vexo o rato, que non sei onde o metín, aquí. A natalidade mantívose alta, non variou, mentres que a mortalidade descendeu pois moitísimo, non? Entón isto produciu un aumento de poboación moi grande. A que se debeu este descenso da mortalidade? Bueno, pois ao aumento da produción agrícola, que xa veremos como aumentou, a que remitiron as epidemias de peste bubónica, vemos aquí os picos producidos polas epidemias. Bueno, creáronse as primeiras vacinas, aínda que empezaronse a utilizar un pouquiño máis tarde, non? Pero a cuestión é eso, que baixou moitísimo a mortalidade e se produciu un aumento de poboación grande no Reino Unido. Entón, ese aumento de poboación favorecía, por unha banda, que houbera un mercado ao que venderlle eses produtos que se fabricaban agora masivamente, e, por outra banda, tamén había unha mano de obra barata e disponible, non? Este foi un dos factores, o aumento da poboación. Outro foi a expansión agrícola, o aumento da produción agrícola. Vale? As máquinas tardaron moito en introducirse, pero xa no século XVIII houbo cambios que non teñen que ver con maquinaria que produciron un aumento da poboación, da produción agrícola. Un dos cambios foi a introducción da rotación de cultivos en lugar do barbeito. Outro foi a introdución do arado de ferro en lugar dun arado de madeira e as melloras na gandeiría, vale? Na estabulación do gando e tal. Ademais, o gando agora tiña pois os produtos desa rotación de cultivos, algúns deles eran plantas forraxeiras, entón alimentaban o gando e, polo tanto, pois a gandeiría se desenvolveu mellor, non? Vale. Por outra banda, os cambios que introduciron primeiro os fisiócratas e despois os ilustrados
fixeron que as terras entraran en venda, vale? Que foran tamén as terras unha mercadoría máis. Lembrade que no antigo réxime había terras de mans mortas que non se podían vender nin comprar, non? Entón, agora esas terras entrarán como unha mercadoría máis a venderse, polo tanto, as mercarán pois persoas que o que queren é investir nelas como capitalistas e meter melloras e producir máis. De todos os xeitos hai que ter en conta que isto prexudicou ao campesiñado pobre, vale? Porque antes podía utilizar unha serie de terras que pertencían aos concellos ou á comunidade e que agora pois non poderán. E como outro dos factores que para que se producira esta revolución industrial en Inglaterra había unha nova mentalidade investidora, vale? Unha mentalidade que era contraria á mentalidade rendista que había no antigo réxime, vale? De, bueno, eu estou aquí, son as miñas terras, me pagan unha serie de rendas e punto, non. Agora teñen unha mentalidade capitalista, vale? Buscan beneficios e buscan investir nesas terras, meter novidades para conseguir eses beneficios, non? E se hai, pois, a industria necesita unha determinada materia prima que se produce na agricultura, pois eles producían, vale? Respondendo á demanda e tal, e non os costumes. Sabemos que en España esa nova mentalidade non chegou, vale? Sabemos que en España esas terras que cambiaron de mans as compraron burgueses que en realidade o que querían non eran investir nelas, senón achegarse ao modo de vida da nobreza e, polo tanto, seguían sendo rendistas e non melloraron moito, non? Vale. Que fase estivo a Revolución Industrial? Bueno, sabemos que tivo dúas fases, unha primeira fase e unha segunda fase. Sabemos que houbo unha primeira fase entre 1780 e 1860 e unha segunda fase pois a partir de 1860 ou por aí. Bueno, da primeira veremos que houbo unha serie de cambios, o que fixo a máquina de vapor, os sectores predominantes e as consecuencias que tiveron esos cambios da primeira revolución industrial, vale? Entón, imos ver agora todos eses apartados, vale? Da primeira revolución industrial. Bueno, houbo unha serie de cambios, vale? Que cambios foron? Bueno, pois a finais do século XVIII empezaron a introducirse máquinas, vale? Nun primeiro momento eran máquinas nas que se empregaba tamén a forza humana. Entón pasouse do que había antes, que antes había pequenos obradoiros artesáns que estaban espallados por todo o territorio, nos que se traballaba de forma manual, con poucas herramentas, peza completa, vale? Seguindo pois, o ritmo que o artesán ou oficial pois, consideraba, non? E agora, a finais do século XVIII, empezan a introducirse as máquinas. Entón, cambia o que é a forma do sitio onde se producía. Agora serán fábricas grandes nas que se concentran pois, moitos traballadores e traballadoras e nos que xa non traballan tanto de forma manual, senón que introducen máquinas, sobre todo a partir da invención en 1769 da máquina de vapor. Vale, bueno, dice que a inventou James Watt, pero en realidade o que fixo foi perfeccionar máquinas anteriores de vapor, a de Newcomen e outras anteriores, non? Pero a partir de aí a principal fonte de enerxía será o carbón, vale? O carbón mineral. Porque o carbón vegetal xa se empregaba antes que era queimar madeira, non? Pero agora é carbón mineral, sacado das minas de carbón, vale? E os sectores punteiros serán a industria téxtil, vale? Por exemplo, en Inglaterra sabedes que pois, traían algodón moi barato das colonias, e iso favorecerá esa industria téxtil, e tamén se desenvolverá moito a industria siderúrxica. Estes son os dous sectores punteiros en Gran Bretaña, vale? E que consecuencias tivo esa revolución industrial? Bueno, pois a concentración industrial, agora a industria estará buscará determinados puntos nos que se ve favorecida pois porque hai materias primas ou porque hai fontes de enerxía ou tal, se concentra a industria, vale? Xa non está tan espallada por todo o territorio como estaban os pequenos obradoiros. O proletariado xa será de man de obra non cualificada e, polo tanto, tamén baixan moitísimos salarios. A organización do traballo cambia, agora os traballadores e traballadoras teñen que seguir o ritmo das máquinas e, ademais, nada máis producen pois unha parte concreta da peza, non unha peza enteira. E tamén aumentou moitísimo a productividade,
vale? E baixaron os prezos. Vale. E logo temos a segunda revolución industrial e imos ver que novidades trouxo esa segunda revolución industrial. Bueno, por unha banda, xurdiu a industria eléctrica, vale? Isto fixo que melloraran as fábricas, os transportes, as comunicacións, por exemplo, inventarase o teléfono e a radio, ainda que sobre todo se empregarán a principios do século XX, non? E cambiará moito a vida cotiá coa introducción da iluminación. Logo, se empregarán novas fontes de enerxía, como pois o petróleo e a electricidade, en lugar de o carbón, que se usarán masivamente no século XX, sobre todo, vale? E tamén se desenvolverá a industria química, que é unha das características propias da nosa vida actual, non do noso tempo. Fabricáronse dende explosivos, colorantes, fibras sintéticas, fertilizantes, abonos químicos, produtos farmacéuticos, plásticos, non? Que están tan en boga hoxe en día, moitísimas cousas son de plástico, pinturas, de todo. Actualmente miras ao redor e vamos, é rara a cousa que ves que non ten nada que ver coa industria química, non? E, por último, temos que falar tamén neste da Revolución Industrial, ou por penúltimo, porque despois falaremos tamén da expansión, aínda que non o metín no esquema, vale? Faltaría aí debaixo da Revolución dos Transportes, faltaría a expansión da Revolución Industrial. Pero imos falar agora da Revolución dos Transportes. Os transportes que había antes, pois o barco de vela, a dilixencia e tal, eran lentos, con pouca capacidade de carga, entón non valían para transportar como necesitaba agora a industria esas materias primas ou transportar esas mercadorías que iban a vender fora, non? Entón, investigaron moito e introduciron moitas melloras nos transportes. Por exemplo, nos barcos, pois se introduciron os barcos de vapor. Nun primeiro momento, nada máis para a navegación fluvial, é dicir, polos ríos, porque non estaban preparados para a navegación marítima, moito máis complicada. Pero ao longo do século XIX foron introducindo cambios como os cascos de ferro, en vez de os cascos que había antes que eran de madeira, moito máis resistentes, e as hélices para a propulsión, vale? En vez de as palas que empregaban os barcos de vapor primeiros. E isto fixo que se puidera, que se conseguira un transporte moi seguro por mar, que leva moitísima capacidade de carga e con relativa bastante velocidade, vale? Estes transportes de vapor, a navegación a vapor, era moito máis regular que a anterior, porque a anterior, lóxicamente, se non hai vento, pois tes problemas para navegar, non? En cambio, estes non necesitan vento para navegar e, ademais, eran moi seguros. E outros dos medios de transporte que cambiou moitísimo no século XIX foi o ferrocarril, que é unha das grandes novidades da Revolución Industrial e que combina, ademais, dúas das novedades que había nesta época, que eran as melloras na siderurxia, vale? Porque o ferrocarril necesita o ferro, tanto para as vías como para as máquinas e demais, e logo o vapor, que foi outro dos inventos da Revolución Industrial. E combinando estas dúas cousas, se consigue o ferrocarril, que foi moi revolucionario porque as comunicacións no interior dos continentes eran moi complicadas hasta ese momento, non? Máis adiante o ferrocarril, cando incorpore a electricidade, vale? E se invente o ferrocarril eléctrico, o metro e o tranvía, aínda mellorará máis. Aquí vemos a expansión do ferrocarril. En 1840 aínda non había prácticamente ferrocarril, vale? Pero, sin embargo, en 1880, que non pasaron tantos anos, mirade como estaba de cuberta de vías férreas Europa, non? Eso demostra a importancia que tiña o ferrocarril, que por onde iban poñendo vías férreas acentuaba a industrialización por ese transporte moito máis rápido e tamén porque tiraba da industria siderúrxica, non? Que consecuencias tivo a revolución dos transportes? Por unha banda, o aumento do comercio, evidentemente, se transportaban moito máis rápido as materias primas e os produtos elaborados e era moito máis barato transportalos, co cal aumentou moitísimo o comercio. Mellorou a dieta da poboación, evidentemente, os alimentos perecedoiros, agora había máis alimentos perecedoiros que puideran transportarse porque eran máis rápido. E, ademais, como era máis económico tamén ese transporte, pois compensaba. Entón, se había unha baixa produción agrícola nun determinado lugar, sempre podían importar os alimentos, pero aínda que non houbera, non? Entón, a dieta da poboación volveuse moito máis variada
e, polo tanto, tamén resistían mellor as enfermidades. Tamén aumentou a emigración, non só a emigración dentro dos propios países, as zonas máis industriais ou do campo á cidade, senón tamén de Europa para outros continentes. A meirande parte da emigración foi aos Estados Unidos. Un 60% da emigración europea emigraba aos Estados Unidos e despois había outros destinos tamén moi importantes como eran Brasil, Canadá, Argentina e outros menores, non? E aumentou tamén a distancia entre os países desenvolvidos e os subdesenvolvidos. Sabemos que da revolución industrial ven a situación actual de primeiro mundo, terceiro mundo, non? Que despois se foi acentuando por outros motivos, pero empezou neste momento, cando os europeos se dedicaron a colonizar outras terras e explotar eses territorios para o seu proveito, claro, non pensando neses territorios, non? O que nos faltaría aí por falar sería da expansión da revolución industrial, que non está recollido neste esquema, vale? Aí en revolución industrial, debaixo da revolución dos transportes, deberíamos engadir outro apartado, que sería a expansión da revolución industrial. Entón, bueno, a revolución industrial logo comezou en Inglaterra, pero non en todo o mundo, primeiro, non en todo o mundo ocorreu na mesma época, foise espallando ao longo do século XIX, mentres que no Reino Unido xa empezara na segunda metade do século XVIII, antes que noutros lugares, pero tampouco seguiu en todos os lugares do mundo os mesmos pasos, nin tivo os mesmos factores, etc. Vale? Imos falar entón de sitios que tiveron unha revolución industrial pois forte, pero non foi dende logo como a do Reino Unido. E, por exemplo, falamos de Estados Unidos. En Estados Unidos non houbo ese aumento de poboación que houbo no Reino Unido, a pesar da inmigración, eran inmensos os territorios, entón había moitos territorios baleiros, e polo tanto, bueno, puido expandirse a agricultura gracias á mecanización, vale? Ou os cambios. É curioso porque, por exemplo, un dos primeiros cambios foi a introdución dun arado de ferro que perfeccionou John Deere e que servía para traballar este tipo de terras, porque as terras que había en Estados Unidos non eran exactamente como as de Europa, eran máis pegajosas, daban máis problemas, non? Bueno, pois, en Estados Unidos logo, en vez de haber moita man de obra, había falta de man de obra, pero, sin embargo, sobraban as terras, non como no Reino Unido, que había problemas coas terras, non? Tampouco tiñan as comunicacións que tiñan no Reino Unido, que era unha illa, e, polo tanto, as comunicacións por mar eran moi doadas, non? E moi rápidas. Sin embargo, en Estados Unidos hai un territorio inmenso no que foi fundamental a construcción do ferrocarril. Sen o ferrocarril non se podería ter desenvolvido a revolución industrial nos Estados Unidos, vale? É dicir, que ten factores moi diferentes. Nada de man de obra barata e abundante, senón todo o contrario, e nada de falta de terra, senón todo o contrario, vale? E problemas nas comunicacións. Sin embargo, se desenvolveu igual a revolución industrial, aínda que máis tarde, non? Cara a finais do século XIX. Outra das características que se den no Reino Unido é un paso previo polo liberalismo, vale? Antes da revolución industrial. Sin embargo, hai outros sitios, como, por exemplo, Rusia ou como, por exemplo, Xapón, no que isto non ocorreu así, senón que pasaron directamente do antigo réxime á revolución industrial e, ademais, promovida polos seus gobernantes, promovida dende o poder. En Xapón, por exemplo, o emperador mandaba ou traía, técnicos dos diferentes países europeos para aprender sobre cada unha dos procesos industriais que lle interesaba, e tamén mandaba xaponeses a estudiar a Europa, non? E así conseguiu unha revolución industrial asombrosa, pasando, pois eso, do antigo réxime directamente á revolución industrial, non? A modernización. Houve outros países tamén con características diferentes, como foron os países nórdicos, vale? Nos que, por exemplo, pois destacan Dinamarca e Suecia, pero que exportaban pois produtos agrícolas, non? Que non é habitual como despegue da revolución industrial, pero sí que tiveron un cambio con respecto aos outros países moi chamativo, que é a formación da poboación, non?
introduciron a educación obrigatoria moito antes que outros países e ao mellor eso podría ser unha das claves da súa revolución industrial. E, por último, imos ver en España como foi unha revolución moi tardía, e de feito hai autores e autoras que consideran que en España non se pode falar de revolución industrial, e imos ver eses factores que fixeron que a revolución industrial non fora tan forte en España como en outros países. Un dos problemas era a falta de fontes de enerxía. En España pois había carbón, pero era un carbón difícil de explotar e de peor calidade que o de outros lugares, non? Logo tamén estaba o problema do relevo. España ten un relevo moi acentuado que dificulta a construcción de vías férreas e ademais o fai máis caro, non? As máquinas tiñan que ter unha potencia maior que noutros lugares para poder salvar ese relevo e, polo tanto, as vías fixéronse máis anchas, co cal para conectar con Francia pois daba problemas porque Francia tiña un tipo de vía máis estreita e España un tipo de vía máis ancho, co cal non podían viaxar. Os ferrocarriles franceses non podían entrar directamente en España nin os españois en Francia, había que facer aí un transbordo, non, das mercadorías. Eso creou pois un problema importante. E logo estaba tamén o baixo poder adquisitivo da poboación, que como mercado pois non funcionaba moi ben, non? E por outra parte, outro problema tamén económico era a falta de capitais, a falta de persoas con capitalistas en España pois ansiosas de invertir eses capitais, non? E houbo que traer a inversores de fora, o cal tamén prexudicou a nosa industria. Que industrias destacaron en España? Bueno, en España destacaron a industria téxtil en Cataluña, sobre todo co algodón, vale? E tamén a siderúrxica en Andalucía, no País Vasco e en Asturias, non? En Galicia, que industrias houbo en Galicia? Bueno, en Galicia destacan a industria conserveira de Vigo, a cerámica de Sargadelos e a siderúrxica de Ferrol, vale?